Decía Pedro que ainda moi pronto vou vos preguntar os tres, pero son sete xornadas e non acaba de arrincar o Compostela, un equipo que a priori, non vou dicir que era equipo para loitar polo playoff, pero era equipo para estar entre os seis, sete primeiros. Sí, quizá lo más preocupante es lo del gol a favor, a lo mejor. Porque lo de los puntos, pues puedes tener partidos de, bueno, pues eso, que se decantan por un lado que por otro, pero lo del gol a favor sí que es un poco preocupante. Tito, José Luis. A ver, con Compos hay que ser claro, ¿no? O seu objetivo era playoff, é playoff. ¿Qué pasa? Que este inicio de campaña, a ver, eu non teño ninguna dúbida que a situación ahora mismo do Compos é circunstancial. A única pregunta que podes facerte se a diferencia de puntos que están metendo os de arriba logo vai a poder recuperar. Esta película xa vimos a temporada pasada. Sí, por eso. E non o conseguiu. Por eso, é o problema. Agora vai tocar remar, está menos 10, seguramente che con moito traballo estar menos 3, pero iso é un desgaste enorme. Non que vai estar aí abaixo, porque está claro que a plantilla que ten, cos medios que ten, non é posible, non? Pero sí que pode quedar desenganchado excesivamente pronto do seu objetivo inicial. E con mellor pode ser unha losa tamén agora mesmo co estado de ánimo que están, teren ese mesmo objetivo que tiñan ao principio, non? Agora teñen que darse conta de que están nunha situación pois que non é doada e pensar partido a partido. Logo pasan cousas como esta, claro. Erra penaltis. Chamadre confianza. Claro, cando estás nese estado de ánimo non che sabe nada. Non chega ese outro penalti. Para mí non é penalti. Como vexo moi mal, eu, é que non vexo absolutamente nada. Claro, é que logo, o pobre Somozas, o pobre Compos, equipos que ainda encima están en situación tal, pois claro, estes arbitraxes tampouco elevan a moral. Pois este é a diferenza, falla un penalti Jordan, que ademais estaba ben tirado, porque hai que reconhecelo, non é de mérito do porteiro, un paradón extraordinario do porteiro do Valladolid, e no minuto 83, si marca o Valladolid o seu penalti, despois o Compostela tirouse cara arriba, e o contragolpe aproveitou o Valladolid, pero un 2-0 nun partido que tranquilamente, ou noutro momento de temporada, teria rematado 0-1, e con triunfo do Compostela. Bueno, así son as xeiras e non é... Ata cero e con un penalti fallado. Yo creo que aí está a clave, non? Penso que a diferencia é esa, nosotros hemos fallado ese penalti e el Promesas lo ha metido e logo sí que é verdad que el equipo tiene que ir arriba a buscar ese empate e pode pasar lo que ha pasado. Desde allí aquel ha sido un barullo. Y aquel ha sido una cosa un poquito extraña porque bueno, es nuestro medio centro que va con un jugador del Valladolid y lo ha pitado.